Hoxe vos vou ler unha poesía titulada As miñas mans de artesán. As miñas mans foron a fonte de todas as miñas aventuras, realizadoras de ideas, creadoras de artesanías. Con elas modelei o barro, fixen tallas en madeira, con elas freguei o aceiro, traballei o coire e a pedra. Con elas labrei a terra e reguei a grava seca. Esparciron as sementes e levantei a colleita. Con elas fixen un xardín enriba da miña vivenda e sementei con 1000 flores fundidas coas estrelas. As miñas mans fixeron barcos que nunca navegan. Bonecos tamén fixeron, que nin falan nin pelexan. Pulsaron unha guitarra en sobre dun piano, que intentaron ao camiñar polas súas teclas. Algún acorde lograron. Xamais as miñas mans fixeron algunha obra maestra, mais non foi culpa delas. Culpemos a nosa incompetencia. Chao de artesán. As miñas mans foron a fonte de todas as miñas aventuras, realizadoras de ideas, creadoras de artesanías. Con elas modelei o barro, fixen tallas en madeira, con elas freguei o aceiro, traballei o coiro e a pedra. Con elas labrei a terra, reguei a grava seca, esparciron as sementes e levantei a colleita. Con elas fixen un xardín enriba da miña vivenda e o sementei con 1000 flores fundidas coas estrellas. As miñas mans fixeron barcos que nunca navegan. Bonecos tamén fixeron que nin falan nin pelexan. Pulsaron unha guitarra e sobre un piano intentaron ao camiñar polas súas teclas. Algún acorde lograron. Xamais as miñas mans fixeron algunha obra maestra, mas non foi culpa delas. Culpemos a miña incompetencia. Nicolás Ferreira. As miñas mans de artesán. As miñas mans foron a fonte de todas as miñas aventuras, realizadoras de ideas, creadoras de artesanía. Con elas modelei o barro, fixen tallas en madeira, con elas freguei o aceiro, traballei con coiro e pedra. Con elas labrei a terra, reguei a grava seca, esparciron as sementes e levantei a colleita. Con elas fixen un xardín enriba da miña casa e o sementei con 1000 flores fundidas coas estrelas. As miñas mans fixeron barcos que nunca navegan. Bonecos tamén fixeron que nin falan nin pelexan. Pulsaron unha guitarra e sobre un piano intentaron, ao camiñar polas súas teclas, algún acorde lograron. Xamais as miñas mans fixeron algunha obra maestra, mais non foi culpa delas. Culpemos a miña incompetencia.